Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe nun día especial como son todos os que celebramos a mundo da arte, neste caso da literatura. Temos aquí as pendereteiras tamén que nos acompañan, así que unha festa completa, non? Hoxe estou especialmente feliz, aparte por estar aquí no Circo de Artesáns, que sempre é como unha especie de déjà vu, non? Por utilizar unha expresión, eu creo que a caída o intre no que estamos, porque imos presentar o libro de Monelle, de Marcel Schwob, traducido, anotado extensamente por un dos poetas máis sobranceiros, máis especiais, máis auténticos, que temos a sorte de que comparta o noso momento vital, non? E a nosa época. Algún día a xente de moitos anos despois de nós falará de Xoán Abeleira. A mí honrarame moito ter compartido con el moitas cousas, e unha delas, especialmente, ter sido a súa editora ou a súa coeditora, xunto con Xulio Valcárcel, que é a outra cabeza de Medulia Editorial. Vexo aquí tamén a outro autor noso, a Gabriel Celester, que tamén nos acompaña, que me enche de alegría tamén que estea aquí con nós. E nada, non vos quero dar a lata moito, porque eu son a que menos teño que falar aquí. O que ten que falar é o autor da traducción, que é Xoán Abeleira, que é o que entende, sabe tanto do autor, de Marcel Schwob, como que nos explicará un pouquinho, non? Os motivos que o levaron a comezar esta traducción, que felizmente, nos ofreceu tan xenerosamente como sempre publicar con nós. Para facelo un pouquiño diferente, en lugar de pensar nunha presentación un pouco convencional, pois foi proposta de Xoán que o fixéramos como nunha especie de diálogo, non? Que tamén vos invitamos logo a participar a todas e a todos, se logo nos queredes facer algunha pregunta. Así que, sen máis, pois comezamos esta conversa, non? Basta unha presentación co poeta, co traductor, con Xoán Abeleira. E o primeiro que por lógica habería que preguntarlle a Xoán é como xurdiu a idea de traducir o libro de Monelle, en concreto, por que decidiches, por que te inclinaches por esta obra en concreto de Marcel Schwob. Eu tamén quero empezar dando as grazas a Diana Varela, excelentísima poeta e xa non digamos muller. Teño moita sorte, ela non é a miña editora, é a miña amiga, considero así, e son moi afortunado de gozar da súa amizade. Moitas grazas a todas vos por estardes aquí. Hoxe hai moitos actos, hubo moitas borrascas, hai moita gripe, eu mesmo estou saindo dunha. De verdade, agradezo vos de todo o corazón que esteades aquí. Tamén quero dar grazas a iso que non ten nome, pero que ten moitos nomes, entre eles o de Deusa, polo boa que é comigo e por todas as cousas que me dá, entre outras cousas, pois, seguir creando ou ser a ferramenta, unha das ferramentas a través das cales ela crea. Por que este libro, Diana, vale? Pois, fíxate, se mo preguntes, de preguntarmo hai 15 días, penso que che diría outra cousa, pero agora decateime de que traducín este libro fundamentalmente de maneira inconsciente para saldar o meu neno interior, que é un tema do que penso que imos falar agora. Agora sei, por varias cousas, que inconscientemente eu traducín este libro para saldar o neno que fun, o neno que
espero aínda ser, e que estaba moi ferido, e inconscientemente penso que eu traducín este libro para saldar a ese Juanito que naceu en Venezuela. Aparte diso, esta iniciativa naceu no Club de Libros Extraordinarios, porque por que se chama así, e por que o libro de Monel é un libro extraordinario? Porque son libros de autoras e de autores que no seu día abriron portas, pero non son coñecidos ou coñecidas do gran público, digamos, non? Por exemplo, Aloysius Bertrand ten un libro que se chama Gaspar de la Nuit, Gaspar de la Noite, seguramente casi ningún ou ninguna dos que estades aquí coñecedes Gaspar de la Noite, Gaspar da Noite, e porén, sin Aloysius Bertrand non existirían os poemas en prosa de Charles Baudelaire, todos coñecedes e todas coñecedes a Baudelaire, e porén, quen abriu o camiño dos poemas en prosa pois foi Aloysius Bertrand, Gaspar de la Noite. Ou mulleres como Hilma Uflin, ¿no? Que non a coñecía ninguén, e agora sabemos que é a inventora real da pintura abstracta, e ata hai nada, pois non sabíamos nada dela, ¿no? O sea, hai moitas mulleres, moitos homes que abriron portas e que son fundamentais na historia da arte, pero que, porén, non son moi coñecidos ou non son os recoñecidas e os recoñecidos que deberían, non? Schwab, por exemplo, foi o mestre de moitísimas mestras e moitísimos mestres do século XX, empezando por Jorge Luis Borges. Outro libro máis coñecido de Schwab é Vidas Imaginarias, que xa hai unha traducción ao galego, e Borges, por exemplo, sempre recoñeceu que o seu primeiro libro non existiría sin Marcel Schwab, ¿no? Entón, hai como unha pequena comunidade de devotos e devotas de Marcel Schwab. Hai unha sociedade de Marcel Schwab que, por tanto, sabe Diana que están moi contentos coa traducción, coa edición de Medulia. Bueno, quixen facelo por iso, pero logo, o outro motivo fundamental polo que realmente o fixen é porque o libro de Monel é un libro que nos volve conectar co que se chama o mito da deusa, coa espiritualidade primixenia da humanidade. Por iso trouxen hoxe unha deusa, a deusa Inanna, unha das primeiras deusas coñecidas, porque o libro de Monel é unha refeminización da espiritualidade. É como un libro antisistema, antipatriarcal, escrito a finais do século XIX, e que nos volve conectar con esa espiritualidade nosa que durou entre 30 e 40 mil anos e que en realidade é a espiritualidade que todas e todos levamos. Por exemplo, moitas de nós, ou todas as que estamos aquí, en algún momento dixemos palabra de Dios, te alabamos, Señor, non? Bueno, o primeiro capítulo do libro de Monel chamase Palabra de Monel. Non é palabra de Deus, é palabra de Monel. E un capítulo que ides escoitar hoxe chamase Do seu reino. E tamén dixemos en misa, tuyo es el reino, tuyo el poder e la gloria, Señor. Bueno, pois aquí non é o reino do Señor, é o reino da Señora, é o reino da muller. Ao longo da humanidade, sempre que houve alguna crise na humanidade, como hai agora, unha crise espiritual moi grande e unha crise social moi grande, as creadoras e os creadores volveron conectarnos con esa espiritualidade primixenia que é a que unha e outra vez volve salvar a humanidade. E o libro de Monel é un libro que nos reconecta con esa espiritualidade. Bueno, falando de deusas e de espiritualidade de mulleres, non? Sí, sí. Por dicirlo así claramente. Sí. Unha referencia que aparece ao longo de todo o libro é o concepto que me gustaría que nos explicaras un pouquiño.
o concepto de muller nena. Que queres dicir con eso, Xoán? Como poderías darnos algunha pista sobre iso? Bueno, de chamarme Gustavo Adolfo Bécquer diría muller nena es ti. E é certo, e de feito creo que cando Bécquer dixo poesía eres tú, non estaba dicindo unha cursilería, quería dicir que dentro de nós vive a poesía, o que nos se chama o maravilloso. E é certo, dentro de todos nós existe a poesía, existe o maravilloso, o iluminable. E tamén existe un home neno e unha muller nena. O concepto de muller nena, unha das cousas que descubrín facendo a traducción é que xa existía, que o Catull Mendes, un poeta tamén descoñecido aquí, pero Francia coñecido, pero que tamén foi moi importante, outro dos pioneiros que pasou logo desapercibido, publicou un libro, e iso descubriu agora, que se chamaba así, A muller nena. Logo Marcel Schwab coñecía ese libro, porque Mendes era poetáneo de Schwab. Entón, de alguna maneira, Schwab xa coñecía o concepto de muller nena. O que pasa é que o concepto de la femme enfant, de la muller nena, é un concepto surrealista. As mulleres e dos homes surrealistas da primeira xeración e das que aínda existen. Eu teño compañeras e compañeros do grupo surrealista de Madrid, que, por certo, lle gustaría moito estar aquí, non? Entón, é André Breton, sabedes que o ano pasado se cumpriron 100 anos do primeiro manifesto, é Breton, precisamente noutro momento de enorme crise da humanidade, que é a Segunda Guerra Mundial, estando el en Canadá, exiliado, o seu novo amor con Elisa, el novamente enamorado, fai outro desos libros extraordinarios, inclasificables, porque o libro de Monel é un libro inclasificable, non é unha novela, non é un ensayo, é un libro inclasificable. E fai outro deses libros de Breton inclasificable que se chama Arcano 17, que eu tiven a sorte de traducir ao castelán. E aí desenvolve Breton o concepto da muller nena. Hai unha nota moi longa no libro que veredes, porque sei que estades desexando mercar o libro logo adiante. Non, de verdade que é un libro extraordinario. Hai unha nota onde explico todo e non o vou ler, pero basicamente é que no libro hai dous arquetipos junguianos fundamentais. Un é o home neno ou muller nena, o sea, o home interior ou a nena interior, o neno interior e a nena interior, o arquetipo da ánima. Non? Jung falaba, o psicoanalista falaba de ánima e de ánimos. Entón, unha muller nena é unha muller que, aínda que chegue aos 100 anos, segue conectada coa súa nena interior, con todo o positivo que nós vencellamos coa nenez. Rilke dixo, por exemplo, a nenez é a verdadeira patria do poeta, sintetizando. Entón, unha muller nena, un home neno, son aqueles e aquelas que siguen conectados con ese neno interior, con esa nena interior. Nada que ver con unha muller infantilizada, nada que ver con unha lolita, nada que ver, en absoluto. Por exemplo, acaba de morrer Bernardino Graña. O día que morreu, en unha entrevista que dicía: eu son un neno, eu sigo a ver a vida como a un neno, porque Bernardino Graña era un home neno. Entón, por poñer un exemplo de mulleres, Leonora Carrington, unha muller que estivo nun manicomio, o sea, metida nun psiquiátrico en Santander, todas coñecedes agora a Leonora Carrington, unha das mellores pintoras da historia da humanidade, xa non digo do século XX. E Leonora Carrington logrou saldar a súa nena interior, porque foi unha muller a que de nena fixeron sufrir moito, non? Tiña na portola. Leonora Carrington acabou sendo unha muller moi sabia, moita sabiduría que acadou nesta vida, mesmo practicando o budismo tibetano, e foi unha muller que tivo unha vida extraordinaria. E aos 90 anos que morreu, pois, seguía sendo unha muller nena. Entón, penso que con iso xa queda
xa queda explicado. Unha cosa importante é que no libro As Irmás de Monel, que é o segundo capítulo, que son uns contos preciosísimos, son diversos aspectos da ánima. Porque a ánima, como pasa, por exemplo, nos contos de fadas, está a bruxa, está a fada, hai como diversos aspectos da ánima, que todos, como seres humanos, tamén temos, están desenvoltos no que son as irmás de Monel, que se chaman a perversa, a fiel, a inxenua, que son con distintos aspectos da ánima, pero Monel en sí representa os dous mellores aspectos da ánima, que son a bondade, a compaixón universal, meta que dicimos no budismo, ¿no? O amor universal, o amor por todos os seres, e a sabedoría. Entón, Monel representa iso, entre outras cousas. O fío do que nos conta Xoán, dicías antes que no libro aparece, bueno, que é un dos feitos que o enriquece, non? Precisamente, que fai especial a este libro, a extensión das notas, non? Donde, bueno, aí acabas de falar, que explicas, etc. Pero, o sea, explícame ti porque nos teus libros sempre nos, bueno, teñen esa particularidade, non? O das notas, ese casi pequeno ensayo dentro da propia obra. Por que o fago? Porque eu penso que traducir é como unha carreira de testemunhas. Ti vas pasando a testemunha a seguinte compañeira, ao seguinte compañeiro. Entón, os achados que vas facendo, por exemplo, eu tive a sorte, mentras traducía, de facer 2 achados que foi, bueno, cousa da deusa, porque un achado era casi imposible. De feito, bueno, Diana sabe que temos os compañeros franceses de la Société Marcel Schwab que están abrallados con galegos e as galegas porque, bueno, fixen un achado dun cadro de Dante Gabriel Rossetti que a verdade é que era prácticamente imposible. E de repente eu escribí dicindo mire, non saberá vostede a que cadro se refire e tal. E aos 5 minutos dixenlle, xa sei que cadro é, xa sei que cadro é. E o señor que se chama Bruno Fabre, encantador, díxome, ningún crítico francés, ninguna crítica francesa se formulara nin siquiera a posibilidade de atopar este cadro que vostede atopou, non? Entón, bueno, claro, eses achados pues, teñen que quedar aí, non? E logo, bueno, eu decidí neste caso non facer un prólogo porque non quería enmendarlle a plana a súa e as notas vanvos axudar a comprender os aspectos, digamos, sociopolíticos, por exemplo, Schwab era filoanarquista, digamos, non? Todo, digamos, a urdimbre sociopolítica e tamén espiritual que hai debaixo do libro. E o certo é que logo a xente agradece moito isto. Bueno, é xa para rematar, para non abourarte máis. No. Outra dúbida ou cuestión que creo que pode ser interesante que nos aclares ou, bueno, que nos contes, non? Como nos estás dicindo así como un pequeno relato que resume a historia do proceso creativo, non? Da traducción deste libro. A hora de decidir traducilo, falabas antes de achados bueno, que fixestes, pero non sei se tamén te animou, por dicilo así, a ponerte a traballar nesta traducción, algunha espiniña, algún erro, por dicilo así, algunha cousa que tiveses encontrado noutras traduccións desta obra. Sí, gracias, Diana. Sí, é certo que, bueno, claro, además, falando das notas, tamén o presidente da sociedade foi moi amable porque dixo que saiba vostede que non coñezo outra edición no mundo tan anotada e tan ben anotada do libro de Monel como o que fixeron aí en Galicia. E é certo que entre as notas
eu, lóxicamente, sempre que traduzo, como fan todas as compañeras, como debemos facer todos os traductores e todas as traductoras, leemos o traballo das compañeiras e dos compañeiros, non? E é certo que en castelán existen varias edicións, pero é dicir que achei moitos erros. Por exemplo, un erro craso, non todos traducen os nomes das protagonistas, iso non se pode facer, é unha cousa do século XIX. Quero dicir, no século XIX a xente traducía o Hamlet de Guillermo Shakespeare. É dicir, non podemos seguir facendo iso, non podemos dicir agora que a metamorfose ou a transformación que a fixo Paco Kafka, non? O sea, podemos dicir que o fixo Paco Kafka. Entón, dicir que falar de Paco Kafka é igual de absurdo que dicir que cambiarlle o nome ao Monel ou que un protagonista se chame Paul e traducilo como Pablo, é absurdo. É dicir, que estás lendo unha novela Cumbres borrascosas, chamase Heathcliff e cada quen ten o seu nome, e chamaste Diana. Se eu fago un conto sobre Diana non podo poñer Dayá, é absurdo. Estou falando de unha muller galega que se chama Diana. Entón, por isto é un dos erros que creo que cometen en castelán. E logo, en xeral, as traduccións en castelán son moi literais e ás veces son tan literais que perden o senso, o sea, que non entendes o que quere dicir iso. Entón, a ver, non quero darme moito, pero é certo que a edición de Medulia é a mellor edición de Monel que existe na Península Ibérica. Dicindo claro. Bueno, que che vou dicir, claro, eu confirmo, non? Bueno, pois eu, Xoán, non che quero, xa che digo, non quero abordarte máis, fora de darche as grazas por ternos confiado este libro, por darche as grazas tamén pola túa amizade tamén, e polo teu talento, que é unha cousa que fai mellor o mundo.